A señora Pontón Mondelo. Moitas grazas. A verdade, señor director xeral, eu creo que é un problema vir aquí con papéis escritos e non escoitar as intervencións, nin as valoracións, nin o que se di neste momento. Eu xa agardaba esa apelación á autonomía local. Se a defenderan tanto, presentarían un recurso de inconstitucionalidade contra esa lei que acaba de aprobar o Partido Popular, que claramente ataca e vulnera por terra, mar e aire, como esa lei da reforma da Administración local do Estado, mas para vostedes a autonomía local é un escudo no que defenderse ante situacións absolutamente anómalas que se están producindo e onde a Xunta de Galiza, insistimos, non pode mirar para outro lado, porque é curioso, non, que, por exemplo, desde a Xunta de Galiza se impugnaran bases para procesos de selección de funcionariado que requirían o coñecemento da lingua galega, porén, cando se cometen abusos claros e que nos decimos sobre os que hai dúbidas sobre a súa legalidade, como son concellos gobernados polo Partido Popular, pois simplemente vostedes fan deixación de funcións e o máis grave é que deixan absolutamente sós aos cidadáns deste país, porque o primeiro que hai que decir é que aquí isto é unha taxa que se lle vai a cobrar en moitos casos a cidadáns. Nos xa dixemos, parécenos ben que se lles cobre ás aseguradoras, parécenos, non estamos en contra de que poda haber unha taxa, agora ben, unha taxa que teña algo de racionalidade e algo de lógica, e non simplemente un abuso, porque explíqueme vostede como pode ser e como avalía vostede ese informe feito polo Concello de Curtis, onde se di que cada un dos empregados e empregadas dese grupo dese GES van a cobrar, teñen un custe salarial de 50.000 euros. Supoño que os traballadores e traballadoras irán ao xulgado a reclamar ese salario, porque non é un custe real. Por lo tanto, o que temos é un informe técnico baseado en falsidades para poder cobrar unha taxa que é absolutamente abusiva, que se a comparamos coas taxas que se teñen establecidos en outros concellos, na maior parte dos seus conceptos, duplica ou triplica o custe que se establece noutros ámbitos. Por lo tanto, o que estamos vendo é como se fai un informe falseado para unha taxa absolutamente abusiva que, ademais, a vostedes tamén lles debería de preocupar que noutros concellos que teñen obrigatoriamente que acudir a ese servizo se lle duplica o prezo que teñen que pagar sin que eso teña absolutamente ningún tipo de xustificación, porque o custe dun traballador ou unha traballadora será o mismo e non se pode duplicar o que se ten que pagar desde outro ámbito. E, sobre todo, cando a Xunta está financiando nun 80% este tipo de servizos. Para o BNG hai un problema de fondo e é que vostedes están facendo toda unha engranaxe, ou están creando no ámbito das emerxencias unha serie de grupos como estes, de que dependían depender era da Xunta de Galiza, mas vostedes desresponsabilízanse das súas obrigas, mesmo daquelas que están establecidas por lei, sin importarlle cal é o custe e as consecuencias que isto ten para os cidadáns, porque nós o que decimos é que os servizos de emerxencia, de teren algún tipo de custe, debería de estar homologado. A Xunta de Galiza, que financia o 80%, debería de preocuparlle que non se lle cobren taxas abusivas aos cidadáns, porque senón, para que financian vostedes ese 80%? O que nos doe, señor director xeral, é que neste caso vostedes máis unha vez actúen absolutamente partidistamente, sin importarlle as consecuencias que isto ten para os cidadáns, porque non é un problema do Concello de Curtis, é un problema daquelas persoas que viven no Concello de Vilasantar, que viven no Concello de Ouzas de Sures, que viven no Concello de Sobrado e que van a ter que pagar unha taxa absolutamente abusiva. E nos preguntámonos, se vostede financia co 80%, para que é? Pois será para que os cidadáns dentro dese ámbito teñan un trato igualitario e non un trato discriminatorio, que é o que se está establecendo con esta ordenanza. Mais xa vemos que a Xunta de Galiza mira para outro lado ante os problemas e desenténdese da situación e di que con ela non vai. Desde logo, é un triste papel para un director xeral. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias, señora Pontón Mondelo. Para pechar o turno ten a palabra o señor director xeral de Emerxencias. Moitas gracias. Sobre o que decía ao principio, si, escoitei. A que non me escoitou foi vostede a min.